Veleiki a terra da Limia Baixa, regada polo río do esquecemento, o noso río Limia, onde imos seguir a vida de un axudante do noso campesiño, case un familiar, o Carro. O carpinteiro especializado, o fragueiro, percorre a touza en percura do arbre do que vai sair o novo carro. O carballo compre que sexa ben criado, rexo, con cerne, para que responda aos traballos e aos esforzos que se han requerir dil. Atopado, entran en xogo a machada e o tronzador e a arbre cai. Decotado, desfeito en anacos perfectamente clasificados, o arbre é preparado para o seu transporte. Os veciños, cos seus carros e as súas xogadas, acoden para carregar os toros do arbre e leválos para o taller do fagueiro, onde este se fará carrego dil para dar comenzo á súa angueira. O carreto, que é gratuito, compénsase co xantar e cunha boa tarde que pasan os veciños naquil día, que é case unha festa. Na mentras, os serranchíns coa serra d'aire van cortando as tabuas para elaborar cuelas o carro. E comeza o fragueiro o seu traballo. Coas pezas máis longas do carballo fai as chedas, que ligadas entre sí por unhas travesas, formarán o chedeiro do carro. Iste varía de feitío de uns lugares a outros da Galiza, mais en liñas xerás está formado por dous largueiros laterás e un armallidixo central do que se coloca o piso que ha de soportar o peso da carga. Compre que as medidas sexan precisas para que o carro vaya ben equilibrado, con obxeto de poderlo manexar despois de un xeito doado. Compre ter en conta que no carro un borofragueiro non emprega nunca cravos de ferro, senón somente estornos de madeira, que son os que ligan entre sí as pezas que constituyen todo o artiluxio. Estes son os carros máis idóneos e os máis nosos. Rematado o chedeiro, procedes á confección das rodas que teñen que seren de acordo co chan onde van rolar e coa carga que lles agarda, de acordo tamén coas necesidades do campesiño. O eixo, feito tamén polo mesmo fragueiro, ponse entre as rodas e artéllase no carro coidando que quede ben equilibrado e o carro vai a xeito. Feitas xa todas as pezas, queda somente asentalas no seu sitio, cada unha artellada coa que vai a seu carón e posta sobre das outras. E comeza entón o carro a súa vida activa. Unha mañán é posto xugo ás vacas. Apostas estas ao carro, sai do patio da casa e comeza polos camiños da terra o seu rolar, o seu traballo, a súa vida que será a que a leve ao seu destiño final, destiño de todos os aparellos, máis que no carro, como verdadeiro familiar do campesiño, ten unhas condicións e un trato que non todas as ferramentas rurales teñen. Xa ten o carro o seu carguixo. O carro pode levar de todo. Unhas veces é leña, outras patacas ou millo, outras veces é o estrume pros campos ou o toxo que ven de monte para estrar as cortes. E o feno que ha de ser mantenza do gando durante o brán. E o colmo, a palla e o grau que san da mes. A malla,
Festa e traballo. A malla, tarefa comunitaria, unha das máis ledas, unha das máis agardadas polos nosos campesiños. Cada home axuda a seu veciño a mallar o grau que sae de Samés que levou o carro. Os campesiños, armados cos seus mallos, acoden á casa de que nos chama. En retribución, faise unha verdadeira festa. O xantar, as cantigas, os contos. Xuntos na casa do dono da malla todos iles, afeitos de toda a súa vida ao manexo, perigoso por outra parte do mallo, compiten entre sí para anotar quen empina con máis xeito e quen bourea máis para ver quen é o millor mallador. Levado non xa polas mans dun home afeito a este traballo, senón mesmamente por un picariño, calquera pode conducir as vacas que teñen a masedume e a forza de todo o que é realmente grande. Un neno pode levalo e a xugada obedece dócil ao seu mandado sen que o meniño teña precisión de un gran esforzo para o conducir. Con todo, a nota máis característica deste noso carro é a de que fai il mesmo o seu camiño. O monte non é para ir obstáculo, non precisa carreiros nin corredoiras. Con calquer carga, grande ou pequena, doada ou difícil, o carro rube polos montes, baixa polas encostas, sen precisión de camiño. O carro alixeirase da súa carga. O feno, a palla, a leña, todo o seu carguixo céibase no chan. E na mentras o home traballa no carro nas súas sangueiras, a muller, as fillas, as veciñas, traballan tamén no liño, na maza do liño, faena dura mais tamén leda como todas as sangueiras do campo. E pasa o carro a rentes das mazadeiras que co seu ritmo acompasan o andar das vacas. E a bella fiandeira, sentada ao sol, quentando os seus anos, vai dando remate ao traballo da fiada. E a tecedeira, coliño que a bella fiandeira lle emprestou, vai tecendo as teas que han vestir a súa familia, aos seus fillos, ao seu marido, seguido sempre o compás da vida, o compás dos traballos do campo. Mais o tempo pasa e as doenzas comenzan a faguer mella no carro. Un día o eixo debilitado racha e o carro cai deitando a súa carga sobre o chan. E de novo xurde o fragueiro. Uns arrenxos provisionais, uns remedios que il sabe aplicar ao carro, fan que este poida, pouco a pouco e con certo traballo, ir rematando a súa carreira. E o carro segue traballando deica morrer. Mais a súa morte non é como a morte dos outros trebellos do campo. O carro, desfeito, conserva o seu chedeiro, que dependurado da parede do patio, respetado polo seu dono, queda en agarda de que o tempo vaia desfaguendo pouco a pouco, deica desaparecer. E o carro seguirá rolando as nosas congostras e polos nosos montes, dando ar a queixa da terra asovallada e o canto de esperanzas dun mañán, cecais lonxano, mais seguro, fito do noso povo e fito da nosa cultura,
fito do noso home, fito do noso campesiño, e segue rolando cara ao porvir.